Unha vez solicitada a terceira fase da ARI, prevese que a finais deste mes se firme o acordo para a súa convocatoria. A partir de aí redactaríanse as bases e comezaría o prazo para realizar as solicitudes. O orzamento destinado a esta fase será de preto d'1.500.000 euros. Esta fase, que digo, asinaremos o 31 de outubro, hai unha achega importante do Ministerio dun 33%, que son 494.000 euros aprox, un 11% a axuda da Xunta de Galiza, 175.000 euros aprox, e unha achega do Concello dun 9,98% de 149.000 euros. O Concello fai un balance positivo da fase anterior, que rematará a súa execución en decembro de 2019 e que conta cun orzamento de algo máis dun 1.700.000 euros. A día de hoxe, das 150 intervencións programadas, están executadas ou pendentes de execución 112, polo que o ritmo de resolución é alto. Temos unha das 150 actuacións programadas en ambas fases, temos un número de actuacións executadas ou pendentes de execución de 112, co cal estamos falando de un nivel de execución realmente alto, sin acabar, como digo, estas dúas fases. Con estas axudas preténdese favorecer o centro histórico como a residencia e manter o lixeiro aumento que se desprende da análise do censo. E temos que alegrarnos porque hai un lixeiro ascenso, vale? Estamos falando que en xaneiro de 2017 había 2.041 persoas censadas e rematamos decembro de 2017 con 2.054 censados. Claro, é unha cuestión altamente positiva para nós manter residentes na zona monumental, que é unha das prioridades deste goberno local.